pois moitas grazas a todes por vir a esta taberna da ciencia e por participar na primeira actividade que xa comezou forte co Kahoot. Agora temos conectada desde Alemanha a Alicia López Bruzos, unha investigadora galega de Viveiro, agora mesmo residente en Alemanha, que eu teño o gusto de coñecer porque fixen con ela a carreira de Bioloxía en Santiago de Compostela. Alicia naceu en Galicia en 1993 e tivo unha carreira profesional e académica na bioloxía moi apaixonante e agora explicarnos unha anécdotas e curiosidades e un pouco máis, non? Hola Alicia, moitísimas gracias por estar aquí connosco. Primeiro querería preguntar se podes poñer un pouco de contexto, non, ao público. Se pode resumirnos os lugares aos que a túa carreira te levou e onde te atopas actualmente, que sabemos que en Alemanha, pero onde exactamente que estás a facer agora mesmo na actualidade? Bueno, hola Sofía e hola a todos os que estades aí en Barcelona, algúns de Investigale, imagino que tamén moita xente externa á asociación, así que benvidos a este grupo. Nada, para min é un placer, ainda lle dicía a Sofía fai un anaco, que estaba incluso un pouco nerviosa hoxe pola mañá porque me facía moita ilusión vir aquí e poder volver a falar galego, que non teño moitas ocasións para facelo. Así que nada, contestando moi brevemente o do percorrido, vou comezar polo máster en lugar de cando xa empecé a traballar, porque fai agora 10 anos que fixen o máster en bioinformática e fixeno aí, en Barcelona. Entón é como unha boa conexión, non? 10 anos máis tarde, conectada online con esta cidade que, bueno, da que teño moi bo recordo. Aínda que eu estaba no campus de Bellaterra, así que un pouco as aforas. Vos estades mellor ubicados agora. Nada, eso, comecei, fixen a carreira de bioloxía con Sofía en Santiago de Compostela. Durante a carreira fixemos un ano de Erasmus en Bruselas, que esa, digamos que foi a miña primeira experiencia no estranxeiro, foi un pouco onde lle perdín ese medo a irme a outro país onde se fala outra lingua. Falo en plural porque Sofía, que temos aquí moderando, tamén fixo o seu Erasmus en Bruselas, entón temos tamén eso en común. Nada, entón quería comezar pola carreira porque aí foi onde perdín ese medo de emigrar e de sair fora, que antes o vía como algo moi difícil, moi imposible, e despois deste ano de Erasmus foi cando me din conta que bueno, que si algún día tiña que marchar, que non era tan difícil, e que inda que morriña sempre vas ter, que tamén se pode estar a gusto noutros países. Entón nada, despois da carreira mudeime a Barcelona, onde fixen o máster, e tiña claro que quería facer un doutorado para poder quedarme en investigación. Entón busquei oportunidades e atopei unha oportunidade na Universidade de Vigo. Entón, bueno, naquel momento pensei que era maravilloso porque era volver para a miña terra, e alá me fun. Durante o doutoramento tiven a oportunidade, porque, bueno, en ciencia seguramente moitos de vos xa o sabedes, pero é moi común, é moi habitual irte a outros laboratorios de outros países ou de outros lugares a aprender certas técnicas ou a aprender certos análises que despois podes retornar á túa universidade ou laboratorio de orixe. Entón, bueno, normalmente os contratos de doutoramento que hai en España inclúen unha partida económica para poder ir ao estranxeiro. Entón eu aproveiteina o máximo que puiden e tamén conseguín algunha financiación externa, entón fixen 4 estancias, unha dentro do mesmo país a nivel nacional, pero despois 3 no estranxeiro, unha en Corea do Sur, outra en Estados Unidos e outra en Irlanda. Estas foron experiencias moi boas porque realmente aí non estás emigrado, sabes que vas por 2 ou 3 meses
e que tes fecha de retorno. Entón é unha sensación moi diferente, non é como cando te mudas definitivamente a outro país por varios anos. Sen embargo, como xa dixen, é moi interesante facer isto porque sempre che dá esa oportunidade de ver como se fan as cousas noutro sitio, de aprender algo e traelo de volta ao teu país, e bueno, de ver como se a esta frase tan famosa de ver lonxe nos ombros de xigantes, non? Para ver lonxe hai que subirse a ombros de xigantes. Entón, bueno, é un pouco que se fai coas estancias de investigación, non? Vas a outro laboratorio dunha persoa que sabe facer moi ben esa metodoloxía que queres empregar ou ese análise que queres facer, e aprendes do que sabe facelo ben, bueno, así ahorras toda esa curva de aprendizaxe, non? Entón, nada, fixen o doutoramento en Galicia, cando chegou o fin, bueno, pois aí foi cando me din de conta de que non había tantas oportunidades como hai fora para continuar a carreira investigadora. Entón, nada, aterricei en Londres, fixen un primeiro postdoutoramento de 2 anos ali, logo conseguín financiación europea do programa Marie Curie, que é un programa, bueno, que xa ten moitos anos e ten moito prestixio. A razón pola que unha das razóns polas que ten bo prestixio é porque sempre sae todos os anos. A diferencia de moitos programas estatais e autonómicos en España, que os calendarios mudan cada 2x3. Entón, bueno, eso fai que non teñan tanto renome, xa que non te podes fiar. Sen embargo, os programas da Unión Europea normalmente mantéñense no tempo e sempre podes contar con eles. Que foi un pouco o que me pasou a min. Entón, bueno, pedín este programa Marie Curie, conseguí un contrato, e iso permitiume volver para a Unión Europea, porque, inda que en Londres estaba moi contenta, así que había unha parte que era un pouco máis tediosa, porque xa non é da Unión Europea, entón tiven que ir para lo con visa, e bueno, ademais é unha illa, entón, bueno, dificulta un pouco as viaxes, porque eu teño un can, este can ven comigo a lado onde vou, entón non é só o selo no meu pasaporte, é tamén a logística de mover o can. Entón puiden volver para a Unión Europea, para Francia. Estes programas son limitados a 2 anos, así que ali estiven 2 anos, e logo pois intentei mirar quería estabilizarme en ciencia un pouco máis e quería intentar abrir o meu propio laboratorio, non? Para poder crecer e facer un pouquiño máis do que xa facía en ciencia, non? Entón busquei postos nos que puidera liderar un pequeno grupo e así pois facer un proxecto de investigación un pouco máis ambicioso. Bueno, a Sociedade Max Planck, que está en Alemania, é un pouco similar o que vería ser o CSIC en España, que seguramente a algúns de vos os sona, que son unha rede de institutos, en concreto en Alemania hai uns 81 institutos, bueno, están dedicados a diferentes temas. Eu en concreto, con este contrato que conseguín, aterricei en Bremen, que é unha cidade ao norte de Alemanya, preto de Hamburgo, de Kiel, incluso preto de Ámsterdam. E aquí o Max Planck que hai é sobre microbioloxía mariña, porque, bueno, non falei moito do que fago en ciencia, pero como boa galega acabei escollendo un modelo animal ben galego, o berberecho. Así que traballar nun instituto de microbioloxía mariña facilita moito os proxectos que levamos a cabo neste grupo. Vale, pois moitas grazas pola explicación tan exhaustiva e tan completa. Quería, bueno, teño interese por saber que ti, sendo unha persoa nada na Galiza, de Viveiro, que pasou por tantísimos lugares do mundo, coas súas características e idiosincrasias e as súas peculiaridades. Hai algunha persoa ou persoas científicas galegas do teu momento
de algún momento da túa vida académica, profesional, pode ser unha mentora, unha profe, unha compañeira, unha non sei, que te inspirara especialmente ou que fose moi relevante na túa formación. Unha persoa de referencia galega que tes como en moi boa posición no teu imaginario, digamos. Bueno, ao verme formado en Galicia, tanto a nivel escolar como universitario, hai moitas persoas que influíron na miña carreira. E unha carreira non se construe sola. Unha carreira construíse con un montón de mentores e de xente que bueno, te entusiasma e comparte contigo esa paixón pola ciencia ou polas maneiras de facer as cousas ou incluso cos valores, non? Quizáis se teño que pensar solamente na ciencia, diría que bueno, a miña directora de tese, que agora é investigadora na Universidade de Aveiro, ela ensinoume a facer as cousas de traballar no laboratorio e esa paixón polas expedicións científicas. Recordo con moito cariño a expedición científica que fixemos por Irlanda para mostrar recoller berberechos por toda a costa irlandesa, que foi un mes, bueno, con moito traballo porque non parábamos e ademais dependíamos das mareas, así que era complicado, moito traballo, pero foi un mes moi bonito e esa paixón polas expedicións científicas definitivamente transmitiu a ela. Ademais da maneira de facer as cousas no laboratorio, porque daquela eu non tiña todavía experiencia, así que ela foi a que estaba comigo no laboratorio e me ensinaba como facer as cousas para ser máis eficiente e como se levaban a cabo os experimentos. E despois, no laboratorio no que eu estaba, que está dirixido por José Tubío, que el sí que segue en Galicia, está na Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, ele ensinoume a soñar en grande coa ciencia, que se poden imaginar proxectos grandes, que non hai que pensar pequeniño, hai que pensar ao grande, sempre de maneira rigurosa, por suposto, para levar a cabo a investigación, pero a soñar ao grande, porque aí é onde realmente descubres cousas, non? Entón, quizáis así como mentores que se me veñen a cabeza máis rápido son os da miña tese, pero non quero olvidarme de todos eses profes e mestres que influíron para que eu chegara a estudar bioloxía na universidade e despois a doctorarme. Inda que quizáis non tiveron un impacto tan directo na carreira investigadora, sí que me ensinaron, pois eso, a apaixonarme pola bioloxía, nos levaban ao campo, ou me transmitiron bons valores. Recordo un profesor de sociais que nos dicía que a asignatura máis importante da vida era a da vida. A asignatura da vida non a podemos suspender. Despois o resto das asignaturas daba igual, pero a da vida non se pode suspender. Hai que ser boa persoa, hai que facer as cousas ben. Entón todo iso obviamente impactou tamén moito. E claro, todos eles, ou a maioría deles, eran galegos, porque ao estudar en Galiza tuven esa sorte de bueno, estar empapada por galegos que influíron na miña vida. Pois moi ben, eu estou totalmente de acordo no que dis que ao final a ciencia é unha obra colectiva, é unha cousa que abrangue a toda a humanidade e que non é unha cuestión individualista, senón que é de todas, todos e todes. Todas as persoas teñen algo que aportar. Nesta liña, para ir rematando tamén, xa que se achega o vindeiro 11 de febreiro, como quizás saibades, é o Día da Muller e da Nena na Ciencia, que é unha celebración anual para poñer en relevancia a certas mulleres que históricamente foron esquecidas, menosprezadas ou directamente ocultadas e ignoradas na historia do progreso científico, non? Entón, eu, para ir rematando, non, esta entrevista tan chula, quería preguntarse, poderías falarnos de algún referente feminino, xa sexa actual, pasado, histórico, viva, morta, dame igual,
ao que lle teñas especial admiración pola súa trayectoria científica ou tamén pola súa vida persoal, non? Porque tamén hai grandes figuras históricas que tiveron unha trayectoria vital super interesante, non só a nivel científico, senón tamén a nivel do que conseguiron con respecto ao progreso social na loita polos dereitos das mulleres. Bueno, a min alégrame moito que últimamente cada vez se visibilicen máis a historia das mulleres no pasado, sobre todo no ámbito da ciencia, porque durante moito tempo estiveron invisibilizadas. Non é que non as houbera, é que iso é o peor, é que sí que as houbo. Obviamente había menos porque as mulleres non accedían á ciencia, pero houboas. E agora estáse facendo un gran traballo en visibilizadas. Bueno, quizáis unha das mulleres que máis admiro, pero pola súa perseverancia en ciencia, obviamente foi Marie Curie, que incluso tiven un contrato que levaba o seu nome, non? Marie Sklodowska-Curie, que recibiu 2 premios Nobel, e que é moi coñecida, pero hai un montón de mulleres a maiores, incluso galegas, que ás veces olvidámonos, Ángeles Alvariño, por exemplo, Concepción Arenal, houve un montón de mulleres, e incluso galegas, non hai que ir buscar fora. Eu sei que é verdad, sí que é verdad que cando me preguntan por referentes, nesto penso moito, eu sempre acabo dicindo que realmente a miña maior referente foi a miña nai, é a miña nai, ainda a día de hoxe. Ela foi unha muller que, bueno, quedouse viuda cando éramos moi pequenas, sacounos adiante soa, ela traballaba e tivo unha carreira, bueno, sigue en activo, así que sigue tendo unha carreira excelente. Entón, claro, é importante ter referentes históricos, dende logo, pero tamén é importante ter referentes actuais, cos que poidas interaccionar, cos que poidas falar e que poidas ver como se enfrentan aos problemas no día a día. Por iso, durante a miña carreira tamén intentei buscar traballar con mulleres pioneiras, e de feito, tanto en Inglaterra como en Francia como aquí en Alemanha, traballo a carón de mulleres que son increíbles, das que poido aprender un montón sobre liderazgo e tamén, por suposto, sobre ciencia e como facer experimentos. Creo que isto é moi importante porque se non tes mentores ou xente coa que vexas que se enfronta aos problemas do día a día, os referentes históricos é moi fácil idealizalos sen recordar todas as trabas que tiveron que pasar para chegar onde chegaron. Entón, bueno, espero haber respondido a túa pregunta. Espero que visibilicemos un pouco máis este problema porque, inda que está mellorando, inda está lonxe de ser unha cousa do pasado. A día de hoxe, as mulleres representan en postos de poder unha porcentaxe moi baixa e, ademais, nos países canto máis avanzado é un país, menos mulleres adoita haber en ciencia. Esta é unha paradoxa, porque esperaríamos que houvese máis, e non. En Europa andamos en torno ao 30%, e a maioría dese 30% está en postos iniciais, non en postos de liderazgo. Así que, bueno, como di a Fundación L'Oréal xunto coa UNESCO, é importante ter as mulleres tamén en ciencia, porque senón estás perdendo a metade do coñecemento que podes ter. Entón non deberíamos deixalas fora. Totalmente. Moitísimas grazas polas túas reflexións. Moitísimas grazas tamén por te conectares un sábado pola mañá e facer este esforzo de estar aquí virtualmente connosco e de participar na distancia na tabernada. E nada, que esperamos unha visita túa próximamente en Barcelona.